E para evitar eses novos contagios de coronavirus, o Goberno do Estado impón a partir de mañá e a partir dos 6 anos de idade o uso de mascarillas. O seu uso está justificado pola capacidade que teñen para bloquear a emisión de gotas infectadas, moi importante cando non é posible manter a distancia de seguridade. Así, o BOE de hoxe dispón con carácter xeral que a partir de mañá, xoves, o uso de mascarillas será obligatorio en persoas de 6 anos en adiante na vía pública, en espazos ao aire libre e en calquera espazo pechado de uso público, sempre que non sexa posible manter a distancia de seguridade de 2 metros entre persoas. Recoméndase o seu uso tamén para a poboación infantil de entre 3 e 5 anos. As excepcións nesta norma son as persoas que presenten algún tipo de dificultade respiratoria, aquelas cuxo uso este contraindicado por motivos de saúde e discapacidade e tampouco será exixible utilizar as mascarillas en actividades coas que sexa incompatible levalas, por exemplo, coa ingesta de alimentos e bebidas ou outras de causa maior. Así o recomendaba onte o médico epidemiólogo do Carballiño, Pachi Vázquez. Defendín o uso da mascarilla desde o día 1, desde que empezou este lío, defendina. E agora o que si está claro é que hai unha medida que, como empezamos a salir á rúa outra vez, empezamos a salir ás calles, e o virus sigue circulando por aí, aunque en moita menos cantidad, o que é moi importante é que todos usemos mascarillas en lugares públicos. Que lle chamamos lugares públicos? Pois mira, menos a nosa casa, donde estamos en familia, prácticamente públicos e privados, o sea que poden ser pois desde unha iglesia, unha tienda, unha cafetería. A única duda é que para tomar un café ou para comer habrá que sacar a mascarilla, pero a maior garantía durante os próximos meses, mentre non teñamos vacuna, de que vamos a estar protegidos é cando nós levemos unha mascarilla que protexemos aos outros e cando os que están cerca de nós leven unha mascarilla que nos protexa a nós. A mascarilla non impide o principal, distancia social. Se pode ser a 2 metros, mellor. Se todos levamos unha mascarilla sanitaria, as máis sinxelas, e manteñemos unha distancia social, a este virus vamos a poñerlle moi difícil.